estudiou na Escola de Artes e Oficios de Pablo Picasso, de Coruña. Aparte de levar ilustrados xa máis de 20 libros, pois ela tamén publicou un libro como autora. Como se titula? Bechos pequerrechos. Bechos pequerrechos. Bichos con gaseosa temos. Sí, Bechos con gaseosa. Que cabeza aí, É que claro, a cabeza aí. E aparte deso, pois tamén se dedica a realizar obradoiros cos nenos, verdad, de ilustración. Entón, despois xa lles preguntades vos o que vos parece máis interesante preguntarles, vale? Entón, se vos parece... Xa tomamos nota do libro, verdad, Carmen? Sí, Xa tomamos nota, Bechos pequerrechos. Outros máis que ten que me mandou un correo que ilustrou ela. Pois, cando mirades, chicas... Bueno...
amigos, sei